Morre un veciño de Aguiño de 47 anos tras recibir varios disparos. O home foi localizado nunha vivenda da Rúa Bionta con 2 disparos na cabeza e trasladado en estado crítico ao Hospital do Barbanza, onde finalmente faleceu. A Policía Nacional detivo o fillo do falecido como presunto responsable. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta triste nova antes titulares. O conselleiro de Sanidade supervisou os novos equipamentos do Hospital do Barbanza. 2 ecógrafos e unha sala digital de radioloxía aumentarán a precisión diagnóstica en distintos servizos. A Xunta fixo entrega das chaves das 74 novas vivendas destinadas a alugueiro social en Pontevedra. Os novos inquilinos pagarán entre 130 e 180 euros o mes. O Concello de Boiro adoptará unha serie de medidas para reducir o consumo de auga. Busca minimizar os cortes e fallas de presión que ven rexistrando a rede municipal. O Albariño xa rega Cambados. O pregón do actor Flaco Estévez inaugurou a 74ª edición da Festa do Albariño con 43 adegas no paseo da Calzada. Pontevedra pon en marcha a campaña Dá de beber a quen pasa para conseguir voluntariado de cara á gran final das Series Mundiais de Triatlón. A cita celebrarase na cidade a finais de setembro. Estamos nas novas do día, comezamos. Ampliamos a nova coa que abríamos este informativo sobre a morte dun home en Aguiño no concello de Ribeira. Conmoción na parroquia ribeirense de Aguiño tralo asasinato dun home de 47 anos presuntamente a mans do seu fillo. Os feitos acontecían preto das 2 desta tarde na vivenda familiar situada na Rúa Bionta. Foi un veciño quen deu a voz de alarma tras escoitar varios disparos na vivenda contigua. Ata o lugar desprazáronse varias patrullas da Policía Nacional que procederon á detención do fillo de 27 anos como presunto autor dos feitos. A vítima, que presentaba 2 impactos de bala na cabeza, foi trasladado en estado crítico ao Hospital do Barbanza, onde finalmente faleceu. Axentes da Policía Científica e Xudicial permaneceron durante toda a xornada no escenario do crime en busca de probas que axuden a esclarecer o suceso que causou un enorme pesar na parroquia. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. A Xustiza vende darlle a razón a unha monitora do Concello da Pobra ratificando como nulo o seu despedimento. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma así a resolución do Xulgado Social de Santiago a traballadora que xa nunha sentenza previa de 2023 fora recoñecida como indefinida non fixa tras encadear sucesivos contratos temporais dende o 2016. En xaneiro do pasado ano o Concello comunicoulle o cese da relación laboral tras non superar o proceso extraordinario de estabilización de emprego temporal. A traballadora que prestaba servizos nos programas de conciliación recorreu a decisión alegando que o seu posto non estaba adscrito ás 2 vacantes ofertadas no procedemento selectivo. O fallo obriga ao Concello a admitir a traballadora ou o pago dunha indemnización de 7.500 euros, dos que debería descontar os 3.500 que xa percibiu tralo cese. O conselleiro de Sanidade desprazábase esta mañá ao Hospital do Barbanza para coñecer os novos servizos que vende implementar o centro comarcal. Ademais das novas salas de pediatría e radioloxía, adquiriuse un ecógrafo para consulta de dermatoloxía.
O Hospital do Barbanza segue a mellorar os seus servizos coa incorporación de novos equipamentos que permiten unha mellor calidade asistencial, así como unha maior precisión diagnóstica. O conselleiro de Sanidade visitou o centro para supervisar o funcionamento destes equipos nos servizos de urxencias, radioloxía e dermatoloxía. Dos ecógrafos, unha para o servicio de urxencias, outra para o servicio de dermatoloxía, ¿no? E unha sala de radioloxía digital no servicio de radiodiagnóstico, ¿no? Pero o que ten esta equipación é que aumenta o que é a precisión diagnóstica, ¿no? Agiliza tamén estes procedimentos diagnósticos, lo cual se traduce un aumento da calidade asistencial para os pacientes, tamén un aumento da satisfacción dos profesionais que dispoñen de unha mellor tecnoloxía para facer o seu traballo, ¿no? En relación a sala de radiodiagnóstico, unha sala digital, ¿no? Robotizada, de última xeración, que ten tamén un sistema de 3D e tecnoloxía dual, asociado tamén a un sistema de radioloxía digital portátil, ¿no? Un investimento de 14, entre as dous cousas, creo que son 250.000 o que é a sala en sí mesma e 111.000 o que é o sistema de radioloxía portátil, ¿no? Ademais dun diagnóstico máis preciso, estas novas tecnoloxías reducirán as emisións, garantindo a máxima seguridade na realización das probas e aumentarán a capacidade de resolución, especialmente na área de radioloxía. Maior calidade de imaxe, por lo tanto, maior precisión a la hora de diagnosticar e, por tanto, tamén maior eficacia, unha menor emisión de radiación, lo cual tamén supón unha maior seguridade para todos os pacientes, ¿no? Incorpora técnicas de inteligencia artificial, ¿no? Para favorecer tamén ese diagnóstico, ¿no? E, bueno, evita o que é dudas en sentido a la hora de certas incertidumbres diagnósticas, ¿no? O cual é moi bo. O servicio de radiodiagnóstico que vai poder permitir con esta nova sala pues, realizar máis de 2.000, ¿no? Tenemos radioloxías a ano, ¿no? Lo cual tamén aumenta, por lo tanto, a prestación desta prestación sanitaria neste hospital. En relación ao que son os ecógrafos, ¿no? O investimento total entre ambos é de 50.000 euros, ¿no? Un, insisto, para o que é o servicio de urxencias, outro para o servicio de dermatoloxía, ¿no? As ventanas son o mesmo, ¿no? Maior precisión diagnósticas, aumento da capacidade de resolución dos servicios, evita que haya que facer outras probas tamén complementarias, ¿no? E, por tanto, tamén un aumento, insisto, fundamentalmente da capacidade resolutiva do servicio e tamén a capacidade formativa. En urxencias, está especialmente indicado en procesos agudos, ¿no? O sea, por exemplo, derrames pericárdicos ou procesos abdominales, como poden ser inflamaciones da vesícula, ¿no? E en dermatoloxía, fundamentalmente, no análisis e definición máis completa das lesiones subcutáneas, ¿no? Lo cual tamén permite unha maior planificación quirúrxica. A incorporación destes equipamentos supuxo un investimento de 410.000 euros, que se ven sumar á recente posta en marcha dunha ambulancia medicalizada con base no Hospital do Barbanza. As primeiras 74 chaves das novas vivendas públicas de Valdecorvos xa están en mans dos seus inquilinos. A Xunta celebrou onte o acto de entrega ás familias que pasarán a vivir nos 4 edificios construídos na rúa Prado Novo, pagando alugueiros que oscilan entre os 130 e os 180 euros ao mes. Pues me veo un poco caos colocando todo, buscando todo, pero con mucha ilusión y muchas ganas, invitando a todo el mundo que pueda. Es un paso grande en el sentido de que tienes algo, ¿no? Para el día de mañana, una estabilidad, sobre todo para tus hijos. Es una tranquilidad en general, tanto para ellos como para mí, pues saber que tengo un sitio donde poder estar, al que puedo llamar pues próximamente mi hogar, y al final es mucha tranquilidad lo que supone. Todo el mundo que está aquí empeza con moitísima ilusión, empeza con un desafogo de vir de alquileres moi altos que non podían soportar, de vivendas que non eran dignas da vida que querían levar, e aquí empeza unha nova etapa, dende a xente máis nova ata a xente que traballou toda a vida e merecía isto despois de tantos anos de traballo. Luz natural, terrazas, todos teñen terrazas, xardín, accesibilidade, eficiencia enerxética, uso expresivo da madeira, unha arquitectura cercana e duradeira. Edificios que, como podedes ver, serán recorridos peonís e ámbitos de estancia que favorecen a convivencia veciñal, vivendas coa mellor eficiencia enerxética, como todas as que estamos a facer dende a Xunta de Galicia. Señor Rueda, señora Martínez, temos moitísimos máis terreos, temos máis solo a disposición, así que, cando queiran, estamos a disposición para traballar, colaborar coa Xunta de Galicia e con calquera outra administración que queira traballar da nosa man tamén para aumentar este parque de vivenda pública, que creo que é moi necesaria.
A nova promoción de Valdecorvo supuxo un investimento superior aos 17,8 millóns de euros, dos que 3,7 millóns proceden de fondos europeos. Así, o presidente galego remarcou a aposta pola excelencia tanto no deseño como na execución técnica destes inmobles, concibidos para ofrecer ás familias e á mocidade fogares modernos, accesibles e de calidade. Cabe sinalar que a metade destas vivendas están destinadas a menores de 36 anos, contribuindo a facilitar a súa emancipación. A actuación no barrio Pontevedrés forma parte dunha estrategia máis ampla na cidade do Lérez, onde a Xunta ten actualmente en marcha un total de 306 vivendas públicas repartidas entre esta mesma zona con 235 fogares, a rúa Ernestina Otero na contorna da antiga Tafisa con 58 e as de Besas con 13. A este respecto, Rueda agradeceu a colaboración institucional do Concello de Pontevedra pola cesión gratuita dos terreos municipais necesarios para levar a cabo estes proxectos. O titular do Executivo Autonómico destacou tamén a folla de ruta da Xunta para facilitar o acceso á vivenda. Así, máis do 60% dos 4.000 fogares comprometidos atopanse xa en fase de construción ou coa obra licitada, mentres que o resto avanza na redacción dos correspondentes proxectos técnicos para acelerar os prazos ao máximo. Os problemas de falla de presión e cortes que se están a producir de xeito habitual dende hai varias semanas na rede municipal de auga leva o Concello de Boiro a ter que tomar medidas. A través dun bando informativo, o Concello proíbe o emprego das duchas e lavapés das praias e tampouco o rego de xardíns e baldeos con auga da traída municipal entre as 8 e as 11 da noite. Lamentamos esta situación, puxemos en marcha no día de onte medidas como a prohibición de regos e baldeos para que axuden a limitar esa falta de presión. Entendemos que o problema está aí. A semana pasada non tuvemos ningún tipo de problema, tuvémoslo o luns subimos de 35 graus de temperatura, chegamos a 37, 38, a última hora da tarde houve xente que porque se veu e vimos todo o mundo que refrescou as súas vivendas con auga municipal, que regou as súas plantas ou os seus cultivos con auga municipal e isto entre as 8 e as 10 da noite provocou que estas partes altas volveran outra vez a suprir a falta de auga. Con esta medida o Executivo local confía en mellorar a situación que se dá precisamente nesas horas do día, a partir das 8 da tarde, cando o consumo de auga se dispara de xeito masivo e non en todo o concello por igual, senón en puntos moi concretos do municipio. Nos puxemos en marcha ao Departamento de Augas para que nos informara de que a que viñas podía ser debida a esta situación e o que nos din é que se debe a un consumo puntual en un horario puntual moi grande por parte da veciñanza do uso que se fai da auga. Cando son moitos os veciños que aproveitan a última hora da tarde, ven para regar, ven para baldear, para refrescar, ven para ducharse, hai un consumo puntual e no mesmo momento de moita xente e iso provoca que baixe a presión no circuito de abastecemento de auga. As vivendas que están na zona máis baixa non sufren ningún tipo de problema porque siguen tendo auga, pero esa falta de presión afecta ya as vivendas que están nunha cota un pouco máis alta do concello. Dígase Cima de Vila, que estamos detectando problemas, Escarabote, algún lugar de Triñáns, algún lugar incluso de Cabo de Cruz. De cara ao futuro, o Concello tamén consultou a varias empresas especializadas de enxeñería cal sería a mellor solución para evitar este tipo de problemas de falla de presión e cortes no Servizo Municipal de Auga, que pasarían pola construción dun segundo depósito. Puxémonos en contacto con algunha enxeñería para que nos axude a intentar solucionar este problema. Nos falan de que posiblemente teñamos que ampliar o volumen de auga do que dispoñemos para que eso axude a ter máis presión no circuito, pero hai que pensar no futuro do concello, hai que pensar nas vivendas que está previsto que se vayan a facer, no polígono industrial que estamos previsto que se amplíe tamén, e iso estamos estudiando en este momento, cal é a mellor situación para colocar ese novo depósito que nos axude a compensar un pouco esta falta de presión. Eu entendo que é para momentos puntuales. Hai xente que me di, pero vas facer unha inversión solo para ese momento puntual. Bueno, pois cando a veciñanza ten problemas, pois hai que facerlle ver que igual temos que facer unha inversión solo para ese momento puntual e hai que facela.
Seguimos en Boiro. Alí o Concello vende a adxudicar tamén estes días as obras para a mellora da eficiencia enerxética do Centro Social de Cures por importe próximo aos 150.000 euros. A obra enmarcada no Plan Único da Deputación da Coruña contempla a substitución das carpinterías, cambio da cuberta de fibrocemento e mellora da envolvente e falso teito con illamento. Instalarase ademais un sistema de ventilación con recuperación de calor e procederase á substitución das actuais luminarias por outras tipo LED. As obras, cun prazo de execución de 6 meses, forman parte dun plan integral promovido polo Executivo boirense para o acondicionamento progresivo de todos os centros sociais do municipio. A Deputación da Coruña levará este próximo venres a pleno a aprobación do convenio de colaboración co Concello de Rianxo para a construción da futura casa de acompañamento a persoas maiores que se emprazará ao carón do Instituto Félix Muriel. Dende o Concello valoraron moi positivamente este trámite que supón un avance máis para a consecución deste importante servizo, polo que levan anos agardando. O Pleno Provincial deste venres someterá a súa aprobación o convenio de colaboración co Concello de Rianxo para a construción e posta en funcionamento da que será a futura Casa de Acompañamento a Persoas Maiores da localidade, que estará emprazada a carón do IES Félix Muriel. Trátase dun trámite máis para a consecución dun servizo polo que o Concello leva agardando moitos anos e que se sumará tamén a xiña con outro novo equipamento social, como é o caso do centro de día. Estamos en disposición de, neses prazos dos que falo, de ter unha cousa e máis a outra en funcionamento, moi próximas, ademais, dende o punto de vista da súa ubicación, porque van a estar os dous equipamentos na zona de Rianxiño, o que tamén vai permitir, pois, revitalizar un pouco toda esa zona e xerar unha serie de dinámicas ali moi proveitosas para o conxunto dos veciños e das veciñas que ali habitan e, ademais, tamén no caso do centro de día contamos con esa colaboración da Deputación da Coruña para facelo realidade. Contamos con esa subvención para levar a cabo as obras de reforma do paso de Rianxiño para habilitalo para este centro de día. A futura residencia contará con preto de 60 prazas, fuxindo do modelo actual deste tipo de servizos, apostando por un centro pequeno e integrado na contorna. É un modelo que pretende fuxir do modelo habitual de residencia, non pretende non ser non recordar un ámbito hospitalario, senón moi ao contrario, son espacios habitacionais e illados, onde cada persoa pode desenvolver a súa propia vida, ter o seu espacio de acordo cos seus intereses e despois outros espacios común, non? Por tanto, tampouco non se busca que teña un número de plazas elevado, senón que teña un número de plazas razonable, pero que ademais sea un espacio, insisto, que permita unha calidade de vida que outros espacios con un maior número de plazas non o permite e que ainda por riba pode ter outras consecuencias, como tamén vimos non fai moito tempo no ámbito das residencias. Os prazos que manexa o Concello é que as obras poidan iniciarse xa a comezos de 2027. Contamos con que moi probablemente a principios do ano 2027 xa teñamos as máquinas traballando na parcela para darlle forma a esa futura residencia e ao largo dese mismo ano que estea rematada e incluso xa en funcionamento. Por tanto, queda moito por facer, estamos falando dunha obra moi importante, de moitos millóns de euros que se van a invertir aí, pero, en todo caso, se todo vai ben e nada fai pensar que non sea así, moi probablemente dentro dos meses, a principios do ano 2027, teñamos xa primeiros movimentos de terra para darlle forma a esta futura residencia. Pausa para a publicidade, non marchen. Xa está en marcha a 74ª edición da Festa do Albariño de Cambados. A cita arrancou este mediodía cun inicio xa multitudinario. Centos de persoas xuntáronse no paseo da Calzada xunto aos stands das adegas para non perder ningún minuto da festa. Pasada unha do mediodía celebrouse a inauguración oficial co pregón a cargo do actor cambadés Flaco Estévez. Botando man de recordos compartidos, humor e carácter cambadés, o actor Flaco Estévez pronunciou este mediodía a frase máis agardada. O verdadeiramente importante é que un ano máis estamos aquí, todos xuntos, celebrando a nosa gran festa e demostrando por que Cambados é a auténtica capital do Albariño.
Viva Cambados e viva a festa do Albariño, hostia! Dende o balcón da Casa Consistorial Cambadesa, o pregoeiro desta 74ª Festa do Albariño de Cambados tivo palabras tamén pro sector vitivinícola. O gran milagre da festa do Albariño é este, o que conseguen os adegueiros, os viticultores, os vendimadores e cada persoa que traballa a terra coas súas mans. Eles non só fan viño, eles fan posible que un ano máis nos xuntemos arredor dunha copa a darlle grazas á vida e para compartir risas e, sobre todo, para sentirnos profundamente vivos ao lado da xente que máis queremos. Xa antes mesmo do corte da cinta de inauguración oficial había pouca marxe de movemento no Paseo da Calzada. Se o ano pasado a festa do Albariño contabilizou ao redor de 200.000 asistentes nos 5 días de celebración, todo apunta a que esta edición non vai quedar atrás. É unha festa especial porque nos permite disfrutarla os de aquí, donde o mércores, o xoves, o venres o disfrutamos os de aquí e donde ademais permite que a fin de semana veñan a disfrutala xente de todas partes de Galicia e de todas partes de España. Ata chegar, pois, hasta superar as 200.000 personas, que son datos realmente increíbles. Esta é unha das fiestas del Albariño más importantes de la denominación de origen Rías Baixas. Aquí acuden este fin de semana, que es siempre el primer fin de semana de agosto, muchísima gente, muchísimo público joven, público de todas las edades, y es lo que yo la considero como una de las mejores fiestas. Dende hoxe e ata o domingo non vai faltar traballo ás adegas que teñen os seus stands. Este ano son 43 e a gran maioría son das que non faltan nunca a esta festa. Sempre che aporta ese plus de visualización, xente que pasa pola zona, que se vai acercar ao pobo. Entón é un escaparate fantástico, unha oportunidade ideal para mostrar os nosos viños directamente ao público. Eu creo que se pasa moi ben, incluso dende dentro. Sí, se disfruta. Nos seus 74 anos de vida, a festa do Albariño de Cambados tense convertido nunha cita ineludible para moitos, tamén para as autoridades que destacan o seu peso máis aló do sector vitivinícola. Unha cita para poñer en valor o ben que se está a traballar dende Rías Baixas, ese viño que é recoñecido en todo o mundo. Non se entendería o verán neste destino turístico Rías Baixas tan extraordinario sin esta festa, é dicir, que nos posiciona a nivel de mundo, nos dá unha proxección moi importante. O certo é que dende hoxe ata o domingo non haberá descanso en Cambados e os cambadeses encantados. A juntarse aquí con todos os amigos que a lo mejor non nos vemos en todo o año, comer e disfrutar del vino. Como hoxe son os primeiros días e non hai tanto turisteo, os de aquí de Cambados son os días que mellor disfrutamos. Venimos de Andalucía, ya te digo. A la fiesta del Albariño nos enteramos, cogimos un par de coches e ala. A mellor festa do mundo, vinde todos ao Albariño. Mañá celebrarase a cata prima da cata concurso. Tamén está prevista a inauguración do túnel do Viño no Salón José Peña. E, por suposto, as adegas continuarán no Paseo da Calzada. A Xunta implica a mocidade galega do exterior na conservación do patrimonio natural e cultural a través de Conecta co voluntariado en Galicia. Esta mañá o secretario xeral da Emigración visitou o campamento ambiental das Sinas en Vilanova, unhas instalacións dende as que 20 mozos e mozas están a realizar labores de limpeza na praia e no mar. Que le llamamos multinacional, pero claro, empiezas a hablar con argentinos, venezolanos, uruguayos, y claro, los gallegos no los sentimos extranjeros, no, los sentimos como gente nuestra, además unos chavales muy simpáticos y nada, pues encantados que estén aquí. Unha actividade que está destinada aos nosos galegos de todo o mundo. Efectivamente, acabamos de estar agora charlando con mozos galegos entre 20 e 30 anos que veñen de diferentes partes do mundo, Argentina, Uruguai, Brasil, Venezuela, Cuba. Veñen a coñecer Galicia e fano a través de unha actividade de voluntariado. Ao mesmo tempo que coñecen a súa terra, que coñecen a terra de orixen das súas familias, desenvolven unha actividade de carácter ambiental. Os voluntarios que están a pasar esta tempada en Galicia proceden da Argentina, o Brasil, Cuba, o Uruguai e Venezuela. O programa Conecta co voluntariado impulsado pola Secretaría Xeral da Emigración en colaboración coa Dirección Xeral da Xuventude e a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural ofrece nesta edición 50 prazas, 40 para galegos do exterior e 10 para residentes en Galicia en dúas modalidades. Este campo de voluntariado ambiental da Ría da Arousa e outro cultural no
Castro de Viladonga, no concello lucense de Castro de Rei. A iniciativa que se desenvolve entre o 23 de xullo e o 3 de agosto busca favorecer o reencontro da mocidade galega da diáspora coa súa terra de orixe a través da participación en actividades sociais, ambientais e culturais, ao tempo que promove a convivencia coa mocidade residente en Galicia. Comeza en Noia unha nova edición do Festival de Arpa que ata o próximo domingo encherá a Vila de Música. Nesta 13ª edición destaca a versatilidade dos artistas participantes, con concertos que van dende a música antiga e clásica ata o jazz, electrónica ou mesmo a canción de autor. Tralo concerto inaugural a cargo da Real Filarmonía de Galicia e o arpista José Antonio Domené, que estreará Lendo Azul, terá lugar o xoves un concerto conxunto enmarcado no 5º encontro de escolas de arpa de Galicia. Completan o cartel destacados artistas como Beatriz Martínez, Xiova Armstrong, Parks Tigni, Manuel Vilas Entrevescant, Neleta Ortiz e o violonchelista Tomás Pielús Sona Llobártez, entre outros. Los 40 Summer Life farán parada este verán en Poio nun dos dous únicos concertos que ofrecerán en Galicia. Será o vindeiro 5 de agosto na Praza da Chousa, en Combarro, totalmente gratuito. máis bonitos e ao final pois isto é unha combinación de artistas que son na radio, algúns xa consolidados, con outros artistas emerxentes. En esta edición pois ten un componente moi importante que ten unha importante presencia de artistas emerxentes galegos. Para nós entendíamos que era unha oportunidade, creo que vai a poñer a Combarro e apoio no panorama nacional, a oportunidade de ter distintos artistas de primeira línea, moitos deles emerxentes e que están tendo unha boa cabida con toda a mocidade e que está pensado para todas as idades, pois creíamos que era unha oportunidade e entendemos que, como no seu día foi a propia Volta Ciclista, é dicir, se tuviéramos que facer os números reais da campaña publicitaria que supón para apoio para Combarro o posicionamento, sería imposible para un concello e para as arcas municipais. Dende as 10:30 da noite sobre o escenario de los 40 Summer Life na Praza da Chousa pasarán artistas consagrados e emerxentes como Marlon, Lola Tuduri, Nayara, Elegido, Enol, La Beba, Aui e Piquete, nunha noite que rematará coa sesión musical do DJ de los 40, David Álvarez. Neste 2026, los 40 Summer Life percorrerá 22 localidades de 13 comunidades autónomas, levando o mellor pop nacional a diferentes puntos de España, con concertos totalmente gratuitos. O Concello de Poio habilitará aparcadoiros disuasorios en Combarro, Chancelas e na Seca, así como por toda a canteira en colaboración con Portos de Galicia. Ademais, reforzarase as liñas de autobús público dende Pontevedra e Sanxenxo e o Grove. Recoméndase facer uso destes aparcadoiros e do transporte público para facilitar os desplazamentos e garantir a máxima fluidez durante o desenvolvemento do evento. Pontevedra pon en marcha os motores para ter a maquinaria ben engraxada de cara á gran final das Series Mundiais de Triatlón que a cidade acollerá entre o 23 e o 27 de setembro. E unha peza fundamental son os voluntarios. Por iso xe presentouse a campaña de captación de voluntariado que se preste a axudar na organización da competición. A nosa cidade e este lema que temos reproducido incluso no espazo público expresa perfectamente o que implica facer unha proba ou un evento destas características en Pontevedra. Polo tanto, dentro da campaña de comunicación coordinada por Antón Prieto, se escolle esta frase e ao meu xuizo pois moi ben traída para seguir alimentando non esa idea de que os pontevedresas somos xente, somos persoas que poñen pois a alma, o corazón e todo o que poidan na xestión dos eventos. Nos llega gente de muchos sitios. De hecho, a través ahora de la página web ya que tiene World Triathlon, nos han entrado ya gente de Reino Unido, de Brasil, de Francia, de Egipto e incluso, Japón, unas japonesas que ya estuvieron en las series mundiales del 23 y que son afines y ya se han apuntado, o sea que van a estar aquí otra vez.
A campaña de captación xa está en marcha, baixo o lema "Dá de beber a quen pasa", estará operativa ata cubrir as necesidades para organizar a proba ou ata 15 días antes do inicio da competición. O obxectivo é acadar unhas 700 colaboracións en distintas áreas que serán repartidas ás persoas inscritas segundo as súas preferencias. Os interesados en participar deberán ser maiores de 14 anos e indicar no momento da inscrición en que ámbito queren colaborar. Dirección de carreira, protocolo e cerimonias, prensa e comunicación, logística ou secretaría e acreditacións. Dende a organización explican que as colaboracións son flexibles e adaptadas ás necesidades de cada voluntario, que tamén poderá escoller con quen quere estar ao longo das series mundiais. A única exixencia será de comprometerse a cubrir polo menos 2 quendas durante o campeonato. As inscricións xa están abertas a través da oficina de voluntariado e na páxina web da gran final das series mundiais de triatlón. Esta vindeira fin de semana, o sábado e o domingo, Boiro acollerá unha nova edición do torneo de baloncesto 3x3 organizado polo Club Santa Baia. A cita reunirá equipos de categorías U15, U16, U17 e senior, tanto en categoría masculina como feminina. Unha das novidades desta edición é o cambio de emprazamento das pistas da Boqueira da Negral, trasladarase agora ás zonas da Colonia, a carón da praia. Organizado polo Club de Baloncesto Santa Baia en colaboración co Concello, esta vindeira fin de semana, o sábado e o domingo, celebrarase a 4ª edición do torneo 3x3 de baloncesto. A proba reunirá equipos de categorías U15, U16, U17 e senior, tanto en categoría masculina como feminina. Unha das novidades desta edición é o cambio de emprazamento das pistas de a Boqueira de Anegral, trasladarase á zona das colonias, a carón da praia. Bueno, esperamos que sexa un evento non con tanta participación de xogadores como o ano pasado. O ano pasado foi unha locura, un tope máximo de 200 xogadores participando, ou creo que faltaron 2 ou 3, e este ano andamos pola metade, andamos sobre os 100 xogadores. A diferenza que ten xunto co ano pasado ou cos anos anteriores é que os anos anteriores estábamos nas pistas de Anegral e este ano, gracias ao Concello de Boiro, vamos ir a trasladarnos para un marco incomparable en Boiro como é o Paseo Marítimo, donde vamos a montar ali unha plataforma para instalar unha pista oficial 3x3 e a súa canasta oficial. Dende o Concello destacaron este tipo de iniciativas e a implicación do club en apostar por este tipo de modalidade de baloncesto máis atractiva e que vai gañando adeptos ano a ano. Estamos moi contentos de poder disfrutar de outro ano máis desta preciosa modalidade do baloncesto, como digo. Este ano, a maiores, pois moito máis ilusionante, porque, como dicía antes Guillermo, vamos a facer nun marco incomparable como é o Paseo Marítimo de Boiro, na praia da Barraña. Dende o club aproveitaron tamén esta presentación para informar doutra actividade que organizarán a vindeira semana, do 3 ao 7 de agosto, o Santa Baia Basket Camp, un campus de tecnificación destinado a rapaces e rapazas de entre 6 e 17 anos. Cos deportes despedimos a edición de hoxe das Novas do Día. Voltamos mañá con máis actualidades. Sexan felices.